Que tal, moi boas e moi benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade en Canal Rías Baixas. Como cada xoves repasaremos toda a actualidade que nos deixou de si o sector vitivinícola, pero antes temos que facer unha pequena pausa para ir coa cabeceira. Non marchen. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Se queres que os ratos non volvan, dalle o mellor cebo. Cebo premium. É tan saboroso que non se cansan de comer. É moi superior ao resto de raticidas do mercado. Nova gama, máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Cebo premium. E non volve. Distribuído por Soaga. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. No campo, o viñedo continúa sen cambios, moi favorecido polas precipitacións que apareceron nas últimas semanas. E, mentres tanto, os viticultores continúan apurando as últimas tarefas como a poda e o atado. O viñedo nesta época está en parada vegetativa, estamos hasta a brotación que se generará a finales de marzo, principios de abril. Pois a tarea que estamos realizando é abonados e fundamentalmente as podas. Estamos en esa fase, casi todo Rías Baixas está en esa fase. Todo este mes e incluso mediados do mes que ven, pois haberá xente que ainda estará podando. Mentes que a viña non brote, pois podemos estar podando sin problema ningún. Si que en parcelas pequenas algúns se remataron, están cos abonados, que tamén se fan nesta época, polo tanto, son tareas propias desta época de inverno. Aproveitando agora nas podas, que nos vamos encontrando, sobre todo o que falamos sempre de enfermedades da madeira e tal, pois retirar esas plantas, fijarse que non queden varas enfermas que poidan contaminar na próxima brotación, o sea, é o que se hai que fijar. Procurar deixar as yemas que corresponda para ter unha produción adecuada, 70.000 yemas por hectárea, é o que está recomendado para poder sacar adiante pois, unha produción digna e poder defender un pouco o viñedo. Non? E nada máis, non hai en este momento o que hai que facer. As podas, se se quere generar, sacar vigor a unha cepa, pois normalmente esa poda hai que facela no mes de outubro, como moito noviembre, cando ten folla, para evitar que as reservas pasen á planta e debiliten esa planta. Ahora mismo non lle far nada. Quero dicir que se algún quere facer unha actuación de restar vigor porque ten exceso de vigor, por calquer circunstancia, pois ten que facer unha poda prematura.
Despois hai outra poda que se fai tardía, pero xa cando realmente en abril, cando empeza a brotar, que se pode cortar a última yema, si pretendemos deixar 8 yemas por vara, deixar 9 e volver a cortar a última, iso que fai que retrasa a brotación. Mentre que desangra un pouquinho, entonces retrasa a brotación. Fano moita xente pensando que pode vir unha xiada aínda, entón que fai a prolongar un pouquinho máis hacia temperaturas máis altas. As enfermedades de madeira, pois, como sempre, nos están cada vez vai a máis, a llesca, a eutipiosis, a escoriosis, que hai que estar moi atento tamén a ela, non é tan complicada como a llesca, pero sí que nos afecta aos tornos, non? A escoriosis, pois, se quedan as 3 primeiras yemas de cada vara, e iso fai que os nosos tornos, que a renovación do ano que ven, pois que non broten. Iso nos crea un problema cara ao espacio. Quero dicir que despois non temos espacio para as varas, porque ao non brotar nos obliga a tirar de vara máis hacia adiante, e claro, os sistemas de conducción, os emparrados teñen unhas dimensións, entón temos que aguantarnos en esas distancias. E se os tornos non funcionan, nos escapamos e nos crea un poquinho de problemas. Sobre todo as de llesca, pois é importante telas marcadas, sobre todo para a hora de podar, desinfectar e non pasar a outra cepa con esa mínima tixeira, non? Sobre todo se non está debidamente desinfectada. Iso que hai que facer. Co tema da escoriosis, pois sacar a madeira afectada e sobre todo, pois, cando empeza a brotación, pois acudir con algún produto químico para poder ir eliminando e que esas varas que empezan a brotar que non collen esa enfermedade. Por eso se acude con yemas de inferiores a 1 centímetro. Que cando se forman as 3 yemas, evitar que polo menos a nova brotación que non colle esa enfermedade. E insistindo 2-3 anos podemos chegar a eliminala. Bueno, os residuos de poda, pois hai moita infinidade de cousas, non? Antes se poden empacar, ou xa hai máquinas empacadoras para unha gestión de queima ou unha cousa similar. Despois está o desbrozado e despois está o simplemente queimar a madeira. Está claro que o das pacas pois non é barato. Poñerse a empacar é un proceso lento e caro. O máis fácil é queimar ou incluso o desbrozar. Todo eso se pode facer sempre cando pois, queiramos un aporte de materia orgánica ao suelo e as vides non teñan enfermedades para que nos poida contaminar despois. O sea, se é unha vide sana e non fai falta materia orgánica, pois se pode desbrozar perfectamente. Se non se queiman e se non se panca para unha gestión de poder vendelas para calefacción, o sea, que é un tema pois, que ao mellor ainda había que darlle unhas voltas para poder gestionar toda esta biomasa que desperdiciamos cada ano, pois que de algún xeito podíamos gestionar. Había que mirar a nivel máis de comarca, mirar como poder generar energía ou algo que se poder aproveitar as vides. No suelo, pois claro que estamos a tempo, de feito aquí xa se botou cal en esta parcela, se o cal botas agora, máis pa diante, pois se botarán fósforo, potasa, bueno, antes da botación. Un pouquiño, porque se a botamos ahora mismo, ainda poden vir chuvias que poden lavar certos nutrientes, por lo tanto, se espera un pouquiño máis a que a viña o vai a asimilar ese produto. Pero, bueno, sí que a nivel de materia orgánica ou encalados, sí que xa deben de botarse agora. A parte que tampouco se deben de mezclar, por exemplo, o cal co fósforo, non? Que senón fai unha combinación de fosfato cálcico e ese despois é insoluble. O cual hai que distanciar, se queremos botar fósforo máis tarde, aproveitar agora botar o cal. O importante non é que unha viña se empape, sempre que non haixa escorrentías, pois non sale da parcela moitas veces, non? Pero si onde hai ladeiras e todo eso sí que pode lavar. De feito, hai certos produtos que se lavan máis que outros. Outros, por exemplo, os nitratos, pois son máis solubles en agua, entonces se poden marchar primeiro. A materia orgánica, pois se pode quedar máis. O cual, bueno, eu creo que, aínda que chove, nos aquí xa hai un tanto por cen, que sempre se pode perder, e, bueno, en raíz a eso, por eso se fan analíticas cada ano, para realmente verificar o que houbo de consumo de cepa e o que se marchou por lavado, para volver a repoñer eso, bueno, xa
xa estamos contando máis ou menos co que se pode perder. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Xa hai 21 anos que o Albariño ten a súa propia festa en Mallorca. Estes días entregáronse os premios neste certame que cada vez conta con máis popularidade nas illas. O Salón de Plenos de Cambados converteuse nunha sorte de embaixada mallorquina. O Concello acolleu a entrega de galardóns ás adegas premiadas na Festa do Albariño que se celebra dende hai 21 anos en Mallorca. Ya sabéis que en Mallorca este año, en Baleares, hemos recibido casi 14 millones de turistas, la mayor parte de Centro Europa. Eso para el Albariño es importantísimo, puesto que es una promoción en vivo y en directo, que durante años se fue haciendo con a veces muy pocos medios y con el esfuerzo de muchísima gente. Este hoteleiro galego afincado en Palma foi o seu impulsor, pero a súa proposta rapidamente atopou resposta en Galicia e dende Cambados sumáronse a esta oportunidade para seguir promocionando o seu rei dos brancos. Moi gratificante ver como as adegas comprenden que é necesarias promocións, comprenden que é necesario un apoio neste campo e que colaboran todos os anos, polo tanto, sin o apoio das adegas é moi difícil facer este tipo de eventos. E logo, por outra parte, ali temos o apoio tamén do sector mallorquín que nos apoia con Antonio Seijas á cabeza, a Casa de Galicia, a Escola de Hostelería, a Universidade de Baleares, en fin, toda unha serie de institucións que de alguna maneira están detrás e que son as que fan posible que se desarrolle este evento. Con este impulso, cada mes de maio son máis as adegas que envían a súa representación a Mallorca. Nesta edición foron 40 as participantes, pero a Cata situou no primeiro posto o viño Manuel de Amaro, de Señorío de Rubiós. Palma de Mallorca e sobre todo as illas, digamos que son moi difíciles, aínda que parezca de que ali se venden blancos a mansalva, si é moi de blancos, pero son illas que con que non vayas de alguén da man é moi difícil introducir, digamos que produtos, o cual nós non é a primeira vez que quedamos entre os tres primeiros, varias veces primeiros, digamos que a nivel de repercusión de prensa, de sommeliers, ela afortunadamente consigue unha convocatoria que a veces non as consiguen institucións moi potentes, de prensa, de hosteleros, de asociacións, digamos que un certamen perfecto para dar a conocer os teus caldos. O sea, nós non seríamos nadie en Palma de Mallorca, reconozco, se non fora por estas axudas. Finca Garavelos e Condes de Albarei completan o podio dos primeiros clasificados. Entre as 10 máis puntuadas aparecen nomes moi coñecidos dentro da denominación de orixe Rías Baixas, como Lagarda Cachada, Pedralonga, Pacuelola ou Bouza de Carril. Un poquinho, unha mostra e un reconocemento que os esforzos que estamos facendo, tanto empezando dende os nosos viticultores, que o esforzo de campo de todo o ano, que se ve o que un pouquiño no valor, nas características do noso produto. Esa é a primeira peza, unha peza fundamental, o que é a uva dos nosos cooperativistas, dos nosos viticultores, e un pouquiño, despois eso vai todo enlazado cos seguintes procesos de elaboración do viño, o mimo que se lle transmite, o carácter que nos queremos transmitir ao que os nosos viños. A verdade que isto é un reconocemento a todo este traballo de todo o equipo técnico, de todos os viticultores que temos. Nos xa levamos moitos anos mandando viño a Mallorca, indo a estes certames, e vexo que é un sitio moi importante. Eu fui un dos primeiros da parte de Rocío Hacha, que foi a promotora, e lle seguín eu porque había moitas bodegas que se cerraban e que non querían participar. Dixen que nós tiñamos que abrir o mundo se queríamos abrir mercado e vender, e agora estáse dando resultados, agora vese que é unha maravilla.
Estes galardóns son da 21ª edición da Festa do Albariño de Mallorca, pero Cambado xa ten a cabeza posta na 22ª. Non en van esta cita é un importante escaparate para as adegas que ven a conquista da illa como o primeiro paso cara ao resto de Europa. E onde pasan pois distribuidores, hosteleros, restauradores, importadores, exportadores, moitísimas persoas que, bueno, pois que están interesadas no viño albariño. Cada vez se vende máis viño albariño nas Islas Baleares e ali, pois, bueno, é un mercado interesante e hai que aproveitar pois esa promoción que fai aí Antonio Seijas e que está todos os anos pois colaborando e que lle queremos agradecer e animalo tamén a que siga pois nos vindeiras edicións pois traballando non só promocionando o albariño, que sí, sino tamén promocionando toda a gastronomía da comarca do Salnés. Alumnos de diferentes puntos de Galicia e Portugal pechan os libros para poñer a proba os seus coñecementos sobre o mundo do viño diante dun xurado profesional. Celebrouse a 5ª edición do certame de sommeliers do Carlos Oroza, dedicada este ano á denominación de orixe de Valdeorras. Este acto agocha meses de traballo para poñer en valor o servizo en sala e o mundo do viño. É todo para facerlle fronte aos nervios e poñer sobre o escenario o aprendido. É uma experiência especial porque acaba por ser num país que não é a minha naturalidade, é uma região de vinhos bastante interessante e na qual tive todo o gosto em participar. É uma região muito rica em vinhos e castas e também identifica-se com algumas regiões do país de onde eu sou, que é Portugal. Trabajar mucho, estudiar mucho, yo creo. O sea, imponen mucho porque son un jurado importante y yo creo que los nervios nos hacen fallar un poco. Pero bueno, con una buena base de escuela yo creo que ayuda bastante. Ter confianza, sobre todo saber o que está servindo. Tens que hai algo detrás, tens que ter uns conocimientos para poder saber o que está servindo. E tamén un pouco de aptitudes propias para saber distinguir aromas. O listón da presentación é ben alto. O xurado non perde de vista ningún movimento e os alumnos sométense á análise das distintas cores, sabores e texturas que brinda cada viño. Pues supongo que un poco la técnica, que no nos pongamos nerviosos, que digamos pues todo lo que ellos quieren, porque se nos mandaron unos datos de la denominación de origen y supongo que valorarán eso, que hagamos un buen speech y que la técnica sea pues buena, supongo. E muito treino no nível dos aromas, muita destreza, conhecer muito bem os vinhos daqui para garantir uma vontade perante este público que podemos ver aquí. Os aromas que recenden dos decantadores son os que mandan nunha primeira impresión, pero que todos comparten é que o sabor dun bo viño facilita todo o traballo. Tanto mellor sexa o viño, máis aromas pode sacar. Hai aromas nun viño que non están no malmillo e viceversa. Tienes que conocer tu producto. Para vender un vino bueno, tienes que conocer tu vino. Si eres buen sommelier, tienes que conocer todo lo que de verdad vas a vender. No puedes decir, pues mira, este vino huele a rosas y dejarlo aí. Esta é, sen dúbida, unha oportunidade para todos de seguir proxectando a súa carreira no mundo vinícola. Sim, sem dúvida que é uma boa base, uma boa mais-valia esta prova para poder continuar a trabalhar o mundo dos vinhos. Máis de 6.000 parcelas iniciais, 420 hectáreas de terreo e 1.005 propietarios. Estas son algunhas das cifras que nos deixa a concentración parcelaria de Romai no Concello de Portas. Os traballos están en marcha e contan cun investimento da Xunta de 1,8 millóns de euros. E eran 6.000 parcelas que agardemos que poidan quedar en pouco máis de 1.500 parcelas. É o impulso que estamos dando dende a Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Rural e son a realidade duns feitos que vimos anunciando nunha programación que nos propuxemos dende hai 2 anos, que se trata de rematar as 128 parcelarias que temos abertas en todo Galicia no ano 2020. Do total dos orzamentos, 1,2 millóns de euros destinarase á rede principal de camiños, que xa comezaron a executarse. A intención é que estean rematados en 2 anos. Seguimos axudicando distintos procesos para que ao final xa os propietarios poidan ter o acceso ás súas novas fincas e, polo tanto, esas concentracións que antes se traducía en moitos anos, agardemos que, no caso desta, en 4 anos aproximadamente xa estea absolutamente todo rematado.
A gran maioría do solo que se ve afectado por esta reestruturación é de carácter forestal, aínda que dende a Xunta tamén aseguran que esta intervención beneficiará a outros sectores da zona, como o vitivinícola. Por parte do Concello, pois había insistencia en poder urxir canto antes o que son as obras e sobre todo porque hai unha demanda que é pois tanto do eido forestal, pero sobre todo do ámbito agrario, porque hai que lembrar que esta é unha zona que está dentro da DO e, polo tanto, bueno, pois os nosos viños e a nosa horta cada vez está adquirindo un maior protagonismo, non só dentro de Galicia, sino tamén fora de Galicia, e é polo que temos que estar loitando. É fundamental, as concentracións son fundamentales. Agora xa todo o mundo sabe que o que máis perda, que non é a palabra adecuada, gana moito. Entonces, pois, para a denominación de orixe en Rías Baixas, para o albariño, para a horta, é vital. Se non se concentra o terreno, pois pouca cousa. Mais a loda de Romai en Portas tamén está en marcha a concentración parcelaria de Briallos. O proceso xa está na fase de bases definitivas, pendente da firmeza de acordo. Neste caso, a superficie concentrada é de 360 hectáreas que afectará a 633 propietarios. Das máis de 3.100 parcelas iniciais, quedarán 980. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Continuamos con máis actualidade na sección das breves. A Ruta do Viño Rías Baixas estrea a súa programación anual de actividades cunha importante novidade. Catas de viño da DO Rías Baixas de adegas asociadas armonizadas con actuacións musicais e coas conservas galegas proporcionadas por Anfaco Cecopesca. As notas de cata combinarán os comentarios sobre as distintas elaboracións presentadas a cargo do sumiller José Aragunde coa música en directo e en acústico dun dueto de violín e violonchelo. Cada un dos caldos degustados estará acompañado por unha canción e o final da cata ofrecerase unha degustación de conservas de peixes e mariscos xunto cun pequeno concerto. Os ritmos variarán dende a interpretación de bandas sonoras de cine á música clásica, pasando polo jazz ou o pop. As notas de cata iniciarán o seu percorrido vindeiro 16 de marzo ás 8 da tarde na sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas en Pontevedra. O prezo desta actividade é de 8 euros e a adquisición de entradas debe realizarse no portal de ataquilla.com. A iniciativa pasará por A Coruña, Santiago de Compostela e Vigo para rematar despois en Oporto. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas protagonizou esta semana un salón do viño na cidade de Santander, concretamente no Gran Hotel Sardinero. O evento espertou gran expectación entre os profesionais cántabros e pola actividade pasaron uns 400 prescriptores, especialmente distribuidores. Isto demostra o crecente interese por estes viños atlánticos no mercado de referencia. 80 marcas pertencentes a 22 adegas tiveron a oportunidade de amosar o traballo que actualmente se está a realizar na DO Rías Baixas, con viños entre os que se atopaban anadas dende 2009 ata 2017, pero tamén elaboracións especiais, como escumosos, viños en madeira, sobre lías, tintos con DO Rías Baixas, entre outros. O público asistente tivo a ocasión de profundar nas singularidades dos viños desta rexión. De feito, numerosos distribuidores interesáronse polas novidades nas que traballa esta denominación de orixe, así como pola gran variedade de marcas que acoderon a este salón. Esta é a terceira ocasión na que a denominación de orixe visita Santander. A última foi en 2013 con motivo da presentación da Anada 2012. Segundo datos da consultora Nielsen de outubro de 2017, Santander está dentro da área norte-centro e os caldos de Rías Baixas representan o 3,3% deste mercado, no que medraron un 0,2% e no que ocupan a cuarta posición en vendas como denominación de orixe.
A Ruta do Viño Rías Baixas recibiu a semana pasada a visita dun grupo de 15 alumnos e alumnas do Máster en Planificación e Xestión de Produtos Turísticos da Universidade da Coruña. O principal obxectivo desta actividade é que os futuros axentes turísticos coñezan de primeira man a ampla e variada oferta que ofrece esta entidade enogastronómica. A xornada desenvolveuse na subzona do Val do Salnés. Comezou a primeira hora da mañá cunha charla técnica na sede do Centro Comarcal de O Salnés. Con esta intervención, os participantes na visita puideron coñecer con detalle a experiencia deste produto enoturístico, a súa situación actual e as súas proxeccións de futuro. A continuación, tras un paseo guiado por Cambados, a expedición achegouse a coñecer as adegas Pazo de Fefiñáns, Lagar de Costa e Pazo Baión. Os estudantes amosáronse moi interesados en coñecer as iniciativas desenvolvidas dende a asociación para poñer en valor este destino enogastronómico. A Ruta do Viño valora moi positivamente esta acción, que marca na súa aposta para divulgar as súas propostas entre os futuros profesionais do sector. E ata aquí chegou esta nova edición de Orixe e Calidade. Como sempre, voltaremos o vindeiro xoves aquí en Canal Rías Baixas con máis actualidade do sector vitivinícola. Ata entón, sexan felices. Pergado F é un funxicida indicado para o control do mildio da vide. Proporciona unha protección robusta e consistente das follas e acios e está especialmente indicado para protexer a floración, dende o comezo da esfarma ata o grao de erbella. Pergado F, un produto Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Aquí tes a eficacia que necesitas. Cepo portacebos, fabricados en plástico resistente a intemperie con chave de seguridade para dificultar o acceso de nenos e animais domésticos. Dentro dos portacebos, os roedores están máis confiados comendo. Nova gama máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Compra o cebo intelixente, elimínaos se ti queres. Distribuído por Soaga. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.